O alcalde da marcha atrás retira os orzamentos do pleno de agosto tras ter constancia do rexeitamento pola falta do informe de intervención. Esta mesma mañá, a portavoz do Grupo Municipal do Partido Popular advertía que sen o informe do interventor non apoiarían as contas. Sigue faltando o documento máis importante do orzamento, que é o informe do interventor. O informe de intervención non existe e, polo tanto, a nosa postura segue sendo exactamente a mesma. Nós non imos aprobar uns orzamentos sen ese informe de intervención. Noutro orden de cousas, a portavoz dos populares anunciaba tamén a moción que levarán ao pleno na que instarán o goberno municipal a elaboración dun plan municipal de apoio á artesanía de Ourense e á recuperación da Rúa dos Artesáns. Aquí está abandonado totalmente un sector que forma parte da nosa identidade e, ademais, non podemos renunciar a un modelo que se demostrou no seu tempo que era moi eficaz para revitalizar o casco histórico, que era recuperar a Rúa dos Artesáns. A Rúa dos Artesáns significa apostar pola cultura, apostar polo comercio local, unha aposta que non se fai dende este concello por ningún lado, unha aposta polo turismo de calidade e pola conservación dos oficios tradicionais.